A balanza no Concello de Poio finalmente decántase do lado da esquerda. O BNG, o PSOE e Avante Poio asinaron esta mañá o acordo de gobernabilidade para os vindeiros 4 anos. Un tripartito que deixa fora o PP de Ángel Moldes ao sumar 9 concelleiros fronte aos 8 dos populares. As tres forzas aseguraron que as similitudes entre os seus programas electorais foi a clave para poder conformar un goberno progresista. Despois de contrastar os distintos programas, os tres programas electorales que presentamos cada un dos nosos grupos, pois tamén chegamos a unha conclusión que hai moitas cousas que nos unen, moitas cousas que compartimos e, polo tanto, a partir de aí, pois conformamos ese diseño, ese proxecto. O tripartito estará baseado na transparencia e na regeneración. As iniciativas máis destacadas deste novo acordo de goberno son a humanización de núcleos tradicionais, a urbanización de Abarca, a mellora da PO 308 do Vial do Bao, o impulso do Pesón e a creación dun novo pabillón de deportes, unhas medidas pensadas no futuro dos veciños de Poio. Durante estes 12 anos tuvemos un modelo para Poio, sabemos o que queremos para o noso municipio, e fomos avanzando en esa línea. En esa línea seguiremos avanzando, porque seguimos sendo, pois eso, un goberno de izquierdas, a pesar de que ahora sexamos tres grupos políticos, pero que vamos a seguir traballando máis ou menos pois na mesma línea en que o estábamos facendo. Silvia Díaz explicou esta mañá que Avante Poio decidiu, finalmente, dar o seu apoio ao BNG de Luciano Sobral pola necesidade de mellorar e avanzar no municipio. Actuar con responsabilidade de cara aos veciños para garantir esta estabilidade e outro criterio moi importante, o da coherencia cos nosos principios fundacionais que foron cos que nos presentamos ás eleccións e que foron polos que os veciños depositaron en nós a confianza. No reparto de áreas hai dos grandes novidades, a creación da competencia de creación veciñal e de transparencia e espazos cidadáns, dúas novas áreas que serán xestionadas por Avante Poio. Os obxectivos de Avante Poio, que eran fundamentalmente optimizar a xestión da vida pública, fomentar a participación veciñal nas decisións colectivas e tamén outro obxectivo que era o de ter un concello máis aberto e máis transparente, e foi esos tres obxectivos básicos e fundamentais. Tamén hai outros, como falaban antes tanto BNG como PSOE, que teñen que ver con cuestións programáticas de obras e de actuacións e de obxectivos máis realizables que non teñen que ver co funcionamento. Pois eses tres foron os que priorizamos dende un primeiro momento. O BNG manterá áreas clave como Facenda, Sanidade, Educación, Cultura ou Deportes. O PSOE continuará xestionando as competencias de obras e servizos, pesca e marisqueo, urbanismo e promoción económica e benestar social e xuventude. Avante Poio, ademais das dúas áreas de nova creación, traballará tamén en turismo e igualdade. Este novo reparto no Concello está pensado para traballar polo que lles une, que é Poio.